Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti. Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir a xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a que non necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper. O pasado fin de semana foi a Feira da Carne en Monte de Ramo e, bueno, pois aquí estamos, en Monte de Ramo, o concello no que hai 10 vacas por habitante. Algo máis de 10 vacas por habitante, porque este é unha terra na que o gando vacún é un dos seus sinais de identidade. Eso, bueno, é o mosteiro, non? De Santa María. E agora estamos aquí nunha explotación gandeira en extensivo, como ven, de raza vianesa, unha das 5 razas autóctonas galegas que son ademais orixinarias da provincia de Ourense. Bueno, neste programa imos falar da Feira e Festa da Carne que se celebrou o pasado día 12, domingo, aquí en Monte de Ramo. Entrevistamos ao alcalde, Óscar Dieguez, que nos falou un pouco de como se desenvolveu a actividade e, bueno, de como é a vida aquí en Monte de Ramo, e como se pode vir a facer turismo. E tamén falamos con gandeiros, con o seu presidente, con Pedro e outros gandeiros da Asociación de Gandeiros de Monte de Ramo, que son os que levaron unha parte importante no peso desta feira e festa, bueno, e que sosteñen esta actividade, a principal actividade económica deste concello. Con estes ingredientes e algún máis, pois preparamos este programa. Benvidos a Cousas de Comer. Estamos na praza principal de Monte de Ramo co seu alcalde, Óscar Dieguez. Bueno, temos xa as carpas todas preparadas para a festa. Sí. O programa emítese o martes, é dicir, despois da festa, pero nos estamos a priori. Esta é unha edición número 33. 30. 30. Edición número 30. Bueno, xa é Tivemos aí un ano de parón polo COVID, pero sí. Para a xente que non coñece a Feira da Carne, porque feira, máis que festa. Sí, empezou como feira, todos os 12 e 28 de cada mes son as feiras aquí en Monte de Ramo, entonces, pois, o día 12 de outubro, como tamén é un día un pouco máis distinto, pois, bueno, hai 31 anos, que foi, a primeira edición foi no 94, se non me fallan as contas, pois decidiron, bueno, facer pois unha feira para resaltar pois o produto local. A carne, correcto. Este é un concello moi gandeiro. Sí, é un dos principales motores económicos do noso concello, sin duda. E ademais, bueno, logo falaremos cos gandeiros e tal. En ese sentido, é un gando en extensivo, cuidado. Sí. Temos tanto extensivo como semi-extensivo, pero sí, fundamentalmente, prácticamente hoxe eu diría que ao mellor o 90% das explotacións son extensivas. Queda algunha semi-extensiva, pero bueno, están todas nesa línea. Claro. Evidentemente. Porque os pastos son ricos, viven felices. Efectivamente, e bueno, teñen un bo trato e bueno, sobre todo a nivel de calidad de pastos. Son pastos diferenciados. Aunque estamos dentro do macizo central, combinamos tanto a zona alta de montaña con zona pois máis chaira e de praderío. E bueno, eso sumado pois a outras características fai que sexa unha carne diferenciada, obviamente. Claro.
A xente vende moitos sitios o día da festa. Sí, sí, a verdad que bueno, desde que, polo menos eu, desde que eu teño uso de razón, aquí sempre houve moitísima xente, veñen, pois eso, tanto de Ourense, ven xente de Coruña, que chama para comprar entradas, sí, a verdad que agora está colocada. Tamén se pode mercar a carne tamén. Sí, sí, poñen os gandeiros no recinto da exposición, que, bueno, que con moito traballo levan toda a semana organizando, pois tamén van habilitar un punto de venta, pois para que, bueno, toda a xente que decida vir ese día e así o desexe, pois que poida levar produto local. Claro. Que bueno, a parte da exposición e despois de gustarlo aquí, pois bueno, é unha maneira pois tamén de resaltalo. Eso é moi importante. Bueno, temos un fin de semana estupendo de tempo. Bueno, estamos aquí Sí. Parece un veranillo o verano de outubro. Sí, é verdade. Pero a xente pode vir outono é moi bonito Monte de Ramo. Bueno, Monte de Ramo é bonito todo o ano. Eso tamén é certo. Monte de Ramo é bonito todo o ano. Pero ese cambio cromático que se vai producindo ca chegada do outono nas follas, sobre todo nos bosques como o Biduiral, non? Esta é unha zona que ten moito interese no outono, parte de que... Sí, a ver, é unha época, tanto en outono como, por exemplo, en primavera tamén é... Sí. Bueno, dito sea de paso, eu animo a vir a toda a xente ao largo do ano, que veñan aquí, que recibimos a todo o mundo cos brazos abertos. Que veñan polo menos unha vez cada estación. Que veñan unha vez cada estación, ou cada mes, por iso non hai problema, que estamos encantados de recibirlos. Pero sí que é certo que o Biduiral, pois na época, sobre todo na época de primavera, pois cando florece, pois a verdad que é moi bonito, sí, totalmente. Temos ademais aquí un buen número de rutas que se poden facer actividades, tanto de natureza, non? Sí, temos dúas rutas oficiais, a ruta do Biduiral e a ruta tamén das aldeas de Monte de Ramo, que, bueno, arranca nunha senda de pescadores aquí ao lado do río e vai por diferentes aldeas, pasas polo cruceiro de Marrubio, tamén un sitio de certa relevancia a nivel de patrimonio histórico e cultural. E, bueno, vas conocendo, pois, eso, a idiosincrasia de certas aldiñas e tal, e todo ao lado do río, e, bueno, é chula e animo a todo o mundo a que veña. Bueno, e logo está o Mosteiro, claro. A raíña do Mosteiro, non? Temos o Santa María. Sí, a nivel de turismo e de visitas, de turismo sobre todo é o principal motor. Sí, ao final, pois, bueno, ano a ano estamos vendo que estamos aumentando en visitas. Bueno, cada vez facemos unha labor de dar a coñecer en redes sociales e promocionalo por redes sociales. E, bueno, pois eso, na mesma liña de que che comento no da Feira da Carne, animo a toda a xente pois que veña a ver o mosteiro e que disfruten. A igrexa está completamente restaurada. Sí, a última restauración do que a igrexa e o mosteiro en sí leva varias intervencións. Sí. O retablo, se mal non recordo, foi a finais dos anos 90 cando se restaurou. Hai 4 ou 5 anos con fondos europeos tamén fixos outra intervención tamén de calado o Concello ao largo dos anos leva o Concello e outras administracións, obviamente, senón sería imposible, pero levan metido diñeiro aí para contribuir, pois eso, a posta en valor e a ofertalo, a posta en coñecemento da Aquí, por si non o saben os nosos espectadores, claro, supoño que sí, naceu o concepto de Ribeira Sacra. Sí, naceu como Roboeira Sacrata, pero sí, isto podemos dicir que é a orixe da Ribeira Sacra. Sí. E de feito forma parte da Ribeira Sacra. Sí, foi os primeiros concellos que formaron parte, pois, bueno, que creo que era a Mancomunidade Ribeira Sacra, pois era Monte de Ramo, Parada de Sil, Teixeira, Castro Caldelas, Xunqueira de Espadañedo e, se mal non recordo, Esgos e Nogueira de Ramuín, creo que foron os iniciales. Pouco a pouco, pois, bueno, creouse o Consorcio de Turismo, foronse añadindo outros concellos todos unidos en torno a unha cousa común que se chama Ribeira Sacra e que é un motor para todos os que formamos parte dela
bueno, un aliciente tanto turístico como económico. Supoño que, bueno, o interese para que se xa declarada Patrimonio da Humanidade Sí, desde este Concello apoiámoslo rotundamente e esperamos que sí sexa. Antes falabas, Óscar, de que a xente ven moi interesada, bueno, pues, ao ver o mosteiro, a facer a ruta, sobre todo, imagino que o Viduiral ten moito atractivo. Temos aloxamentos, non? Sí, temos, bueno, aquí mesmo, no mesmo núcleo de Monte de Ramo, temos 2 aloxamentos. Despois nos exteriores, pois, sí, tamén dispoñemos de outros 3 aloxamentos, así en casas de turismo rural ou apartamentos. Pois entón, non nos queda máis que invitar aos nosos espectadores a que veñan agora ou despois, pero bueno. Que veñan, bueno, entradas este ano xa non quedan a estas horas, porque a verdad que puxéronse a venta o 22 de setembro e foron bastante rápido. A xente, Canta xente vai vir a comer? 1.300 personas. 1.300 personas. Sí. 1.300 personas contando adultos e nenos. Sí. Está moi ben, está moi ben. Bueno, pero se pode vir fora da festa. Por supuesto que sí, é dicir, non só, a ver, vir a comer está ben, pero hai que vir ver o ganado. Claro. Hai que vir ver o gando e apoiar, pois, eso, o sector primario, que o sector principal é moi importante do noso Concello, moi importante. Pois moitísimas gracias, Óscar. Bueno, temos que vir a facer unha ruta polo Viduiral en primavera, se che parece. Cando queirades. Te chamamos para que fagas de... Fago de guía sin problema ningún. Exacto. Non hai problema ningún. Pois moitas gracias. El 12 de octubre, nos lo contaba el alcalde, es la feria más importante del año en Monte de Ramo. Desde hace 7 años, a la fiesta de carácter gastronómico, que ya celebró su 30ª edición, se le incorporó una exposición de ganado vacuno, que contó con una importante participación de ganaderos tanto de Monte de Ramo como de algunos municipios vecinos. En las vísperas de la celebración, un grupo de ganaderos, miembros de la Asociación de Ganaderos de Monte de Ramo, preparan las instalaciones. Sergio González, presidente in pectore, xa, en funcións, a punto de ser nomeado presidente definitivo da Asociación de Gandeiros de Monte de Ramo. De Monte de Ramo. Gandeiros, aquí é gandeiros de vacún. De vacún, sí. Vacún de carne, sí. Sí. Está ben, porque así xa non che pregunto se hai da outra. Sergio, máis ou menos, cantos sodes? Somos 13 socios na asociación. Sí. Sí. Somos que somos 13. 13. Hai que crecer, porque 13... Sí, pero a xente non está moi participativa. Non. Bueno, sin embargo, en Monte de Ramo hai máis, non? Sí, hai moito, para que tamén a xente xa ten unha edad, a xente nova quedamos poucos. Poucos, sí. Digamos que é unha asociación que donde está a participación da xente máis nova. Sí, a xente máis nova, sí. Os vellos xa non queren... Hai xente que xa vai, con 55, 60 anos que non queren participar xa. As vacas igual, pero bueno, a xente nova queda pouca. Como é o perfil medio así dunha explotación gandeira aquí en Monte de Ramo? Aquí máis ou menos entre 90 e 100 vacas. Unha explotación, hai nas máis pequenas, hai máis grandes, hai algunhas de 700 vacas. Ah, sí? Sí, pero bueno, normal entre 90 e 100. E logo é en extensivo, non? A maioría. Sí, en extensivo todas. Há algunhas semi-extensivo, que no inverno metense, ou algunhas para amar os becerros, pero o 90% está en extensivo, todo o ano fora. A verdade é que nos estivemos antes, que, bueno, estarán vendo agora os espectadores as imaxes da explotación de vacas... Vianesas. Vianesas, sí. Claro, hai fincas enormes aí. Sí, hai extensión grande, hai moita extensión. Sí, as fincas son bastante grandes aquí. Tamén hai pequenas, pero bueno, hai moita extensión grande. Non, por problemas de terreno non hai aquí. Bueno, non, de momento aquí o terreno vai quedar máis abandonado ca... Claro, ese... Sí. Nuns anos... E hai relevo xeracional? Moi pouco. Pouco? Moi pouco. Aquí a media de edad da explotación a máis nova está en 30 anos hoxe, o máis novo. Xente con 18, 19, 20 anos
non hai moitos que se incorporen. A vida é complicada para traballar. Non é complicado, tenche que gustar. Sí. Tenche que gustar e as trabas que poñen tamén a mano. Sí. O tema administrativo e todo eso tamén. Ao final, a administración implícase pouco. Claro, non hai festivos, nin domingos, Nada, nin festivo nada. nada. Podes te organizar a túa maneira, Sí. pero bueno, podes coller un día libre ao mellor cando queiras, pero ao final o traballo tens que facelo, non é unha hora e outra. Claro, entre vos os axudades Sí, cando sí, hai... cando hai que tema de saneamientos ou tema deso sí que se axuda. Pois non ao final, mão de obra tamén non hai para contratar. Claro, ese é outro dos problemas, non? Sí, ese é un Imagino. problema bastante grande. Sergio, e as razas, que tipo de razas son as que predominan aquí? Aquí está a rubia, está a Caldelá, a vianesa, é un pouco água de limusina e un pouco cruzado, entre elas, va. Sí, sí. É as razas que temos aquí no Concello. Ah, Hai unha tamén a Salers, unha asturiana e un pouquiño de todo. e ti para comer cal te gusta máis? Contar que vaya ben acabado o becerro, pero bueno, a rubia e a Caldelá son unhas vacas por Castiñueu, va. Hai que falar ben delas, senón... Claro, senón a ver que as vende. Sí, pero bueno, calquera delas, van Sí. aquí os becerros son todos bons. Aquí a clave está na como vayan mantidas. Van mantidos, que aquí os pastos son bons, van alimentados canastos 7 meses e despois van un acabado bo no cebadeiro, Sí. entonces ese é o importante. Muy ben, pues muchísimas gracias. Nada, gracias a vos. No es casualidad que en este municipio haya una larga tradición ganadera. Cuenta con grandes fincas con pasto al pie de la Serra de San Mamede y en otras zonas de su amplio territorio. Pastos de montaña donde conviven vacas y terneros de razas autóctonas gallegas, sobre todo de las razas típicas ourensanas como la Caldelá o la vianesa, que vimos en este reportaje, con otras rubias gallegas y con cruces con razas como la limusín, por ejemplo. Javier Mojón é vocal desta Asociación de Gandeiros de Monte de Ramo. Javier, ti tes unha explotación de cantas cabezas? Pois entre 90 e 95 ando aí máis ou menos, vacas adultas. Razas que utilizas ti? Rubio e cruces de rubio con limusín, é o que teño. Está moi ben. É unha asturiana, pero nada, son 2, 3, non máis. O mestizaxe dá sustancia tamén a carne, non? Quero dicir, A raza autóctona está ben. igual para algunhas cousas é máis dura, pero sobre todo o primeiro cruce industrial é moi bon. Sí. É moi bon, sí. Hai vacas que cruzadas son tan boas ou millores que as que son de propia raza. Javier, bueno, estamos aquí, nos facemos esta entrevista antes de que chegara o gando para a feira, porque ademais da festa da carne, está a feira propiamente dita, na que participan cantos... Pois este ano andan sobre unhas 190, 200 cabezas, e son 35 explotacións. 35 explotacións que veñen, aparte das de Monte de Ramo, tedes invitados de outros concellos, Veñen non? invitados de Xunqueira de Espadañedo, de Castro Caldelas, iba a vir un de Parado do Sil, pero non pode vir o home. Complicouse a cousa, non pode vir. E de Maceda, non? Maceda, Xunqueira... Maceda, Xunqueira, sí. E os locais, non? Os locais, sí. Eso está moi ben. Xa que falábamos da túa explotación, aquí hai moito, bueno, contaba Sergio, non? Os campos son amplios, hai Sí. fincas de abondo. Bueno, sí, a ver, hai fincas, hai xente que quere aumentar e hai zonas, depende que zona, está complicado. Sí. Non hai un territorio, hai territorio a mellor de monte, Claro, pero pero non do vale que é para de pasto. pastos e para aproveitar, moi pouco. Hai xente que sí está apretada co tema de hectáreas para aproveitar, sí. Por certo, unha cousa, aquí que está, bueno, San Mamede ao lado, a toda a serra, aquí tendes problemas co lobo. Sí, por bastantes. E agora, a raíz dos incendios que houve, que ardeu todo onde estaban, digamos na serra, porque ao redor dos pueblos había, e había algún ataque, pois agora entre lobo e jabalí, isto é, nada, metidos nos pueblos ao redor. Así? Destrozan todo e, bueno, os becerros, hai algún gandeiro da asociación que leva non sei cantos mortos, muchísimos. Isto é unha cousa insostenible, como siga así, isto a administración terá que botar algo de mal de nós, porque senón, entre daños de jabalí que che destroza fincas e o lobo que che come os becerros, non sei onde vamos chegar, Sí, sí. Claro. O ganado extensivo é o que ten. Sí. Sabe moi rico, pero claro, ten moita merma. Exacto, ten moitas mermas, hai moitas perdas e ainda encima eso, que veñan as da fauna silvestre, pois parece que te fastilla máis. Claro, claro. Bueno, a carne, agora, a min dá má sensación de que subiu unos máis a nós na carnicería que a vos do que os pagan, non? Pois eu te digo a verdade, realmente da carnicería non che podo dicir porque Claro, ti non suelo ir, porque teño Claro. eu, entonces mato para min, pero vamos, me imagino que si subiría bastante. Sí, subiu A bastante. nós subiu unos, sí,
pero estamos aí para cubrir costos, ao final é que estábamos, e 3 anos para atrás era un escándalo. Sí, sí, estaba moito tempo sin subir a carne, pero de repente subiu, eu non sei, os vistes, pero 5 euros ou as Sí, chuletas sí, por aí. seguramente, porque hai moita escaseza. Levamos 2 anos arrastrando 2 anos moi malos ca ganadería, entre o tema das vacunas que lle afectaron a moita facenda e o ano pasado o tema do mosquito foi tamén unha pasada. E a seca, supoño que tamén. A seca tamén, pero bueno, máis é o problema do que vende arrastrado de atrás, máis que a seca, porque ao final a seca aquí hai moita comida e vas dando, pero vacas que non pariron e moitas que morreron e moitos beceros que morreron. Entonces, Claro. arrastrámoslo todo de aí. Hai moita escaseza de ganado, nesta zona sobre todo. Entonces, Pero o precio aquí- tamén sobe, claro. O que ten a carne daqui é a mellor do mundo, claro. Unha das mellores do mundo, sí. Sí. Carne por o mundo adiante ainda moi boa, pero Sí. esta é unha das mellores. A verdade é que Podes sí. dicir que está entre as 3 primeiras, eso está claro. Moi ben, pero moitísimas gracias. Vale. La jornada de feria fue un éxito. La exposición contó con muchos visitantes e incluso compradores de carne de ternera en el puesto que habilitó la Asociación de Ganaderos. Bajo la carpa principal, 1.300 personas disfrutaron de una comida que rindió homenaje al producto local por excelencia, la carne de ternera. Y además en distintas preparaciones, todas ellas realizadas allí. Las empanadas, por ejemplo, fueron preparadas y cocinadas en los 2 hornos que hay en el término municipal de Montederramo. La carne richada y la carne ao caldeiro fueron elaboradas in situ, al lado de la carpa. El postre, la bica, es el dulce por excelencia de la montaña ourensana. La comida popular y la feria contaron además con amenización musical, que puso la banda sonora a esta grandiosa fiesta. As vacas xa se foron e a feira terminou aquí en Montederramo. Nos volvemos o martes, como sempre, con máis cousas de comer, alguna de beber e se podemos facer unha escapada, pois tanto mellor. Gracias por estar con nós. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti. Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir a xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a que non necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper.